Este sábado 3 de febreiro, o Centro Cultural de Xaime Illa en Raxó acollerá a segunda edición da Gala Poio Móvese, unha cita que terá como fin poñer en valor o tecido deportivo de Poio. Pois a esencia desta segunda gala de Poio Móvese, eu creo que se pode decir que se podería dividir en dous eixos fundamental. O primeiro, a importancia de recoñecer o traballo de todas esas persoas que están detrás deses méritos que a veces, bueno, pois ao mellor acaban nun podium, pero non se pensa en todo o que hai detrás, non? Entón, recoñecer o traballo dos clubs, de asociacións, de familiares e de todas esas persoas que fan posible pois que isto siga medrando e que non solamente se fixe nun premio de competición, senón moito traballo detrás. Iso por un lado, e despois tamén a importancia desta gala e de recoñecer os premios Móvese, a importancia de recoñecer a labura que se fai no deporte e a importancia de que o deporte, pois de alguna maneira, sexa o motor dinamizador de moita da actividade do Concello de Poio. Na categoría feminina están nomeadas Noemí Blas, presidenta do Buxa Motor, Lorena Nieto e Eva Torres do Kayak Poio de Conbarro e Carolina Agulla do Poio Pescamar. Na categoría masculina están nomeados Iván Silva e Rafa Fuentes e no apartado de entidades deportivas están nomeados a Escudería Puxa Motor e o Club Feminino de Fútbol Sala Poio Pescamar. O nome dos premiados coñecerémolo o sábado na propia gala. O único que sabemos de momento é o premio de honra que será nesta ocasión para a Asociación de Veciños de Lourido. Bueno, es un reconocimiento muy agradecido, sobre todo porque viene de los vecinos, ¿no? Que es un poco, siempre pretendimos que involucrar a los vecinos y lo hemos conseguido. Piensa que después de 23 años tenemos la satisfacción y la alegría de ver como críos y crías que empezaron de la mano en la carrera de los caramelos, por ejemplo, y ahora son padres y madres de familia. Entonces eso nos llena de mucho orgullo, es para nosotros, vamos, de fábula. Xa o saben, este sábado habrá moito deporte do que falar en Poio nesta gala Poio Móvese que terá lugar ás 8:30 da tarde no Centro Cultural Xaime Illa en Raxó, unha cita que contará con numerosas actuacións e que estará presentada pola actriz Beatriz Campos.